A morte dunha adolescente que apareceu medio enterrada nunha reserva natural na Argentina volve poñer o foco no problema social da violencia machista nese país. Só no mes de xullo foron asasinadas 32 mulleres na Argentina. Anaí Benítez desapareceu o pasado 29 de xullo na localidade bonaerense de Lomas de Zamora e logo dunha intensa campaña de busca cumpríronse os peores pronósticos. O seu corpo foi atopado espido e semienterrado a só 2 kilómetros da súa casa, na Reserva Natural de Santa Catalina, ás aforas de Bos Aires. Tiña só 16 anos. As sospeitas centráronse rapidamente no seu círculo íntimo e ata o momento hai 2 detidos. O profesor de matemáticas da vítima, sobre quen a rapaza tiña notas no seu diario persoal, e tamén un home que vive a 300 metros de onde se atopou o cadáver. No domicilio deste último había pelo, manchas de sangue e roupa de muller que están a ser analizados para ver se pertencen á adolescente. O caso de Anaí Benítez sacudiu novamente a Argentina e o berro de Ningunha Menos volveu soar con forza nunhas rúas devastadas pola violencia machista. No último mes de xullo morreron asasinadas 32 mulleres, segundo as organizacións sociais, unha cada 23 horas, e o certo é que son soamente os rexistros dos medios de comunicación. A verdade é moito máis alarmante.